no es algo especialmente que sea usted la presidenta en esta ocasión. Señor Méndez, sin duda la iniciativa que presenta, no me lo precederá. ¿Perdón? ¿Qué pasó? Ah, perdón, disculpad, perdón. Señor Méndez, decía ayer que la iniciativa que presenta en nombre do PSD da PSOE, sin dúbida, amosa que ou reflite non, un tema de carácter económico, pero mesmo social, dunha enorme profundidade. Non é un debate menor, ni moito menos, é o certo que reflite dous modelos económicos e sociais absolutamente contraditos, sin que vostedes se ubique efectivamente nas rindeiras da intervención pública da economía, simplemente pois mesmo de modelos, pois casi me atrevo a decir que prudentes dentro da propia economía. Efectivamente, fala de cuestións vitais. Poderíamos estar aquí falando, vostedes reflite no texto algunhas cuestións que teñen que ver co sector energético, pero poderíamos falar seguramente de que estamos nun país con unha economía de enclave, non? Poderíamos falar de Corcoesto, poderíamos falar do modelo económico do Partido Popular, poderíamos falar efectivamente de que houve unhas sentencias respecto do tan fallido canon eólico que falaron alto e claro, poderíamos falar e poñer en cuestión a política do Partido Popular. E poderíamos falar, sobre todo, igual que onde falábamos do desastre da política Aznar do Partido Popular no sector naval, do desastre da liberalización do sector enerxético tamén do señor Aznar. Poderíamos lembrar aquelas verbas nas que propuñan e ademais presumían que privatizar un sector fundamental como era a enerxía iba a conllevar a que os consumidores, as consumidoras e usuarios íbamos a hacer que disfrutar dunha factura da luz moito máis barata. Efectivamente, ninguén se creu aquelo que dicía o señor Aznar e agora estamos vivindo as súas consecuencias. Por tanto, Alternativa Galega de Esquerda, ainda que di claro que os sectores estratégicos, neste en particular, a enerxía ten que estar nas mans públicas como os países normais para poder intervir no prezo, para que non sexamos a xente do común a que pague eses prezos abusivos da luz que, efectivamente, en algún caso, chegan a superar o 5 ou 6% das rendas que nas familias están entrando. É unha barbaridade. Estamos falando, como diría Dolores Ibarruri, de política, dos problemas da vida. E os problemas da vida é que a xente non pode apurar esos prezos abusivos que por mor dun grande negocio que están a facer coa enerxía, pois efectivamente se están producindo. Por tanto, claro que compartimos. Un tema importantísimo, sobre todo porque vostede fala de algo, señor Méndez, que non temos no noso país. Vostede o que está pedindo nesta iniciativa é que teñamos un conselleiro de industria, de economía e unha consellera de facenda, e iso non existe en Galicia, señor Méndez. Temos unha contable con unha delegación habilitada dende Madrid que me dan un botón, a señora Muñoz nos di unhas facturiñas contablemente o que temos e non temos consellero de industria. Porque eu vou ya dar un dato, poñendo redondeando, ainda que estamos por debaixo, poñamos que tivéramos o PIB de Galicia, o presupuesto de Galicia, 9.000 millóns de euros, poñámonos neste alcance, que non o é, é menos, pero para redondear, o que é evidente é que manexan dende ese orzamento 20% destes recursos. Eso supón a friolera aproximada de 55.000 millóns de euros. Fíxense o que poderían facer se tiveramos un conselleiro, unha conselleira de industria, que efectivamente soubera que facer ou quixera facer algo no noso país. Xa non digo crear emprego, digo tomarse en serio o que ten que facer en Galicia, é dicir, o sector enerxético, o sector naval, o sector forestal, do que falábamos antes, e suma e sigue. Pero claro, este modelo, efectivamente, esta desgraza que sufrimos en Galicia, eu creo que sí que sería conveniente, desde logo, como consellero de industria, que o quiten do organigrama, porque non fai absolutamente nada, e ten o ranking de ser o destructor do tecido industrial do país, e a consellera de facenda delegada habilitada dende Madrid, de verdade, que será unha burócrata, non sei se boa ou mala, pero burócrata que move papéis e pouco máis. Por tanto, claro que compartimos o que vostede di aquí. E claro que compartimos, sobre todo a reflexión profunda que se fai. O problema é que isto, señor Méndez, eu vou escoitar con atención ao Partido Popular, pero creo que ese modelo que vostede reivindica aquí, ou esa posibilidade de intervir desde ese 20% que disponemos de capacidade pública en orzamento de Galicia, desde logo non oímos ter. O modelo do señor Feijóo é un modelo audaz, señor Méndez.
privatizar empresas para que sigan efectivamente con dineros públicos rescatándolos y efectivamente subiendo los precios para los consumidores o usuarios. Y efectivamente, o modelo, y remato, señora presidenta, o modelo Eulen, ir colocando a Micaela Núñez por todas esas administraciones públicas de este país. Seguro que ya van a votar en contra.